O Goberno local vende a anunciar a través dunha nota de prensa a súa intención de trasladar a oficina de turismo que o Concello ten nos baixos do Xardín Padre Feijóo a unha nova ubicación. Concretamente o edificio administrativo da Praza de San Martiño, por ser un lugar emblemático da cidade. Aínda que a nivel interno, e segundo puido saber o BNG, as razóns que o Executivo local aduce son os altos índices de gas radón existentes no local da Rúa Isabel a Católica. Coñecido este feito, para a formación nacionalista é absolutamente sorprendente que ao mesmo tempo que se traslada unha oficina municipal aducindo razóns de seguridade e saúde debido aos altos índices de gas radón existentes na mesma, se anuncie que ese espazo vai ser licitado como cafetería. Dende a formación nacionalista insisten na situación de ilegalidade na que se atopa actualmente a empresa que xestiona a cafetería Sita no Xardín Xaponés, un espazo municipal en pleno centro da cidade, sen relación contractual co Concello, sen pagar absolutamente nada en concepto de canon e obtendo altísimos beneficios na mentres o goberno local, que rescindiu o contrato en outubro, segue sen facer nada para paliar tal despropósito.